O tenente alcalde do Concello de Punxín, Eladio Fernández, fixo un balance deste primeiro ano de colaboración de goberno con el e o Partido Popular. O obxectivo deste novo grupo é o de fixar poboación a través de novas inversións. Fixo ademais un repaso do feito nos últimos 12 meses, asegurando que as inversións en marcha alcanzan o €500.000, algo nunca visto neste concello. Agora mesmo están en marcha obras no núcleo de Freás na estrada principal por un importe de €200.000. Hoxe mesmo aprobaron en pleno extraordinario as bases de licitación dos restantes €300.000 dese total. Punxín, sabedes que é un concello moi pequeno, que ten un presupuesto moi limitado de €500.000 e que necesitamos fortalecelo. Leva moitos anos baixando, decrecendo, pero isto hai que paralo. Queremos, desde que eu collín a competencia de obras en Punxín, facer que Punxín crezca, que Punxín sea un modelo de xestión efectiva, para que fixemos población. Eso que se dice tantas veces de fixar población, moitas veces invírtese en cousas que non son productivas, e quero cambiar ese modelo. Por eso a miña xestión vai dirixida precisamente a invertir en aqueles campos ou sectores que nos diferencian, que Punxín diferencia con outros concellos. Desta maneira captaremos población, captaremos visitantes, crecerá o nivel social e económico. Nos próximos 3 meses, Punxín vai invertir €500.000, unha cantidad equivalente ao presupuesto municipal. Un esforzo enorme. Sabedes que nós non temos diñeiro propio, temos que pedilo de subvencións, pero evidentemente fixemos unha gestión nestes últimos meses de subvencións que estaban paralizadas, empezamos a traballar, puxémolos a subsanar os problemas que había e temos todo solventado. Entre os proxectos nos que queren traballar a futuro está a creación dun parking de caravanas, a mellora da seguridade vial coa solicitude dunha rotonda e a proxección dun parque activo. Desde este sentido, na Concellería de Obras está moi satisfeita da gestión, pero este é o comenzo. Nós temos que seguir traballando por Punxín. Queremos que Punxín sea un modelo que fixe aprobación e queremos invertir a tendencia de decrecente a crecente. Por tanto, nos próximos 6 meses queremos facer a cabo varias accións. Concretamente, estamos traballando desde a Concellería de Obras na instalación de un camping para caravanas en Punxín. Está a zona do Bañiño, como sabedes, está tendo un gran éxito, toda a zona termal. Necesitamos, evidentemente, que isto sacarlle o maior rendimiento. Entonces, temos un campo municipal onde queremos convertilo nun parking de caravanas. Sabemos que temos que buscar as nosas diferencias, a nosa maneira de atraer xente. Eso atraerá algunha tenda, beneficiará as panaderías, algunha peluquería, é dicir, eso vai traer vida económica ao noso pobo. Como sabedes tamén, a segunda acción, estamos pendentes da reunión con MOPU, porque Punxín está atravesado por a carretera nacional, temos máis de 14 cruces carretera nacional que ofrecen peligro e necesitamos unha rotonda que nos comunique con seguridade. Estamos á espera, xa está confirmada que vamos a telo nos próximos días, con MOPU. Temos tamén pendente a cesión do Obispado dos terreos en Freás, que son 11.000 metros cuadrados, que queremos convertir nun parque, pero un parque activo, que sirva para os veciños de Freás, pero tamén para atraer xente. Eso vai ser un campo onde queremos que aí se imparta cultura, que se imparta o respeto por o medio ambiente, queremos un parque que además que sea divertimento e como centro de encontro social. Por tanto, temos un proxecto importante para Freás.